A palabra pauliña hoxe caeu en desuso, pero nos séculos pasados era utilizada para expresar o momento no que unha familia ou unha persoa experimentaba un revés, unha desgraza, como podían ser unha enfermidade, a morte, que un fillo fora á guerra. Xa no século XIX, Curros Enríquez si precisou a palabra pauliña como equivalente á excomunión. O senso preciso da palabra é o seguinte: trátase dun documento dunha autoridade eclesiástica que combina cunha excomunión a todos aqueles que, tendo bens doutras persoas, non llos devolven. Chámase pauliña precisamente porque foi o Papa Paulo III, antes do ano 1539, quen, a través dunha bula, creou esta nova figura xurídica canónica.